ano máis volve o Solifesti, o festival solidario organizado polo Colexio de Mosteiro Meis. Na súa quinta edición, a cita chega máis grande que nunca. 4 centros súmanse neste 2023 a esta iniciativa. Este ano o Solifesti está enfocado á loita contra o cancro, en concreto a leucemia, dando visibilidade á importancia das doazóns. Aquí estamos con Raúl, un dos mestres do colexio do CPI Mosteiro Meis e organizador deste festival. E contanos, Raúl, que podemos encontrarnos neste ano neste Solifesti? Bueno, pois como todos os anos, solidaridade ante todo, un exemplo de compañerismo con todos os rapaces, de convivencia, e logo este ano colaboran con nós todos os colexios do noso concello, e como invitado especial temos o CPI Domingo Fontán de Portas. Este ano hai varias causas. Está destinado á investigación contra o cancro de médula, porque temos o pai dunha nena que lamentablemente padece esa enfermidade, e por outro lado vais a repartir os cartos tamén. Hai dúas fundacións, José Carreras e Asomagro, e despois temos nós un banco de alimentos para o Concello de Portas e para o Concello de Meis. Hai recollida de alimentos e despois tamén se destinarán cartos para esa causa. Estamos aquí con Ángel, quen é o que se dedica este ano ao Solifesti, e contanos, Ángel, en que aspecto podemos axudar neste caso? Concienciarse que hai que donar, que fai falta moito por desgracia, pero hai que ser conscientes do que temos e ser solidarios. Así que fago un chamamento para que a xente se anima a donar, que pode salvar moitas vidas. Bueno, nós somos a Sotrame, somos a Asociación de Trasplantado de Médula Ósea. Estamos un pouco informando, dando información á xente de que se trata o tema de trasplante de médula. Unha donación de sangre, algo moi sencillo, moi sinxelo de facer, e un pouco pues, cambiar os roles de que isto é algo que non dá dolor e que non ten ninguna complicación. Estamos aquí con Alejandra, que é unha rapaza que é a súa primeira vez aquí no Solifesti. E contame, Alejandra, que te está parecendo? Pareceme bastante ben, xa que hai demasiadas actividades para os nenos pequenos e ademais estamos contribuindo para unha boa causa. É un festival bastante bonito, bastante entretenido, hai un mogollón de actividades, a verdade que está me gustando moito. Moi animado, a verdade, non? Que hai moita música e moita animación. Estamos aquí con Manuel, un dos mestres do CPI Mosteiro Meis e organizadores deste festival. E contanos, Manuel, como foi o éxito do ano pasado co caso de Leo, onde se recadou máis de 20.000 euros? Pois a verdade é que o ano pasado foi un éxito rotundo. Leo, pois, doulle un puntiño máis ao Solifesti. Eu creo que se está vendo este ano que igual non era tan coñecido e ahora mismo eu creo que xa empeza a ser un pouco referencia aquí na comarca. O mellor de todo é recaudar fondos e podemos mellorar entre todos. O ambiente que hai e toda a música super guai. Si facemos así todos os anos vamos a cambiar o mundo. Pois somos o grupo Os Druidas daqui de Meis. Invitáronos aquí a colaborar co festival e animar un pouquiño os pequerrechos, que os que está o campo cheo, e agora nada, xa disfrutar da festiña. E ata aquí o Solifesti pola loita contra o cancro. Gracias a todas esas persoas que aportaron o seu grande area para axudar. Espero que vos gustara e ata a próxima.